A situación da sanidade pública é unha das maiores preocupacións dos galegos e das galegas e é normal porque os 13 anos de recortes do Partido Popular e de políticas atacando directamente a sanidade pública en xeral e moi especialmente a atención primaria teñen dado como consecuencia unha desatención da poboación, listas de espera para poder conseguir cita no médico de familia, máis de 194 concellos do noso país onde xa non hai pediatra, que existan PACs onde non hai médicos para atender a veciñanza, e toda esta desatención o que fai é saturar as urxencias dos hospitais do noso país. Pretende o Partido Popular sustituir a tarxeta sanitaria por a tarxeta bancaria. Hai alternativas a esta desfeita. A primeira é destinar recursos suficientes para a atención primaria. Hai que aumentar os recursos ata chegar ao 25% do orzamento en sanidade. Hai que incorporar novos profesionais en atención primaria, como son os psicólogos clínicos. Está máis que demostrado que alrededor do 30% das consultas que chegan a atención primaria teñen que ver con problemas de saúde mental. Entón, por que nos incorporan psicólogos clínicos? Por que nos incorporan podólogos ou outro tipo de especialistas moi cualificados e que axudarían a ter unha maior atención e desconxestionar as listas de espera? E é preciso que unhas condicións laborais dignas onde os profesionais non estén exaustos, onde non se obliga a facer o traballo de 3, de 4 continuamente, porque ese é o motivo polo que non queren traballar en atención primaria. Estamos sumando os profesionais e a veciñanza nunha demanda de sanidade pública de calidade e universal, e facemos un chamamento a que este domingo, día 12, todo o mundo acuda a Compostela a manifestación convocada por Só Sanidade Pública, que sairá ás 12 do mediodía da Alameda, en defensa dunha sanidade pública e para exixir ao Partido Popular rectificación e unha aposta clara pola sanidade pública.